Manuel Ayaso foi homenaxeado en Ribeira por 3º aniversario do seu falecemento. Dos cadros do artista presiden dende onte o novo auditorio municipal. O Concello de Ribeira impulsou onte un acto no que o artista Manuel Ayaso estivo presente. A figura do aguinense segue na memoria da veciñanza que rendeu homenaxe ao fillo predilecto de Ribeira no 3º aniversario do seu pasamento. O acto arrancou na Alameda, cunha ofrenda floral ao carón da estatua na súa honra, e logo a homenaxe trasladouse ao auditorio municipal. Ali descubrironse 2 cadros de Ayaso que presidirán a instalación. Non podemos falar só en pasado sobre el, sino que a súa obra persiste no presente cunha garantía de chegar ao futuro. A obra de Ayaso denotaba surrealismo e o emprego de cores oscuras. Atopou inspiración ao ver pinturas negras de Goya ou o Xardín das Delicias de Bosco, ademais de ser criado nas supersticións, nas cousas de meigas, nos desaparecidos. O uso da cor chegou principalmente na súa última etapa como unha maneira de liberarse de toda dor, facendo así tamén o que lle decía sempre ao seu fillo, un punto de inflexión na súa traxectoria profesional, pero sobre todo tamén na súa traxectoria vital. Hoxe estamos aquí por 3º ano para lembrar a un grande da nosa arte, a un veciño que levaba con orgullo o nome de Aguiño e o nome de Ribeira alá por donde fose. Isto fixo que a Corporación Municipal o nomeara fillo predilecto de Ribeira, e este ano aprobouse en pleno o inicio dos trámites para facerse co seu legado artístico e a biblioteca e expoñelos durante 5 anos. Porque creemos que é importante para a nosa memoria manter vivo todo ese legado que nos deixou. El preside a Plaza do Concello, onde vimos fai uns momentos esa Plaza do Concello pola que tantísimo se paseaba e que facía sempre co seu característico look e o seu característico bolígrafo na man, sempre disposto a dibuixar no primeiro papel, no primeiro cartón, no primeiro trozo de algo que vise que lle valira para reflexar calqueira cousa nese momento, non? Pero ademais, a partir de hoxe, vai estar sempre presente no noso buque insignia cultural que é este auditorio, con ese descubrimento destes 2 cuadros que hoxe nos acompañan. A miña dereita, un de Ayaso, nin máis nin menos que do ano 1974, e que é cedido en depósito pola súa filla Mónica. E fronte dela unha obra de Fernando Yáñez cun retrato do propio Ayaso. Que ten o seu sentido, porque un espacio de cultura, de arte, unha obra que forma parte da serie de traballos que estou a realizar na actualidade e que pode estar enfrentada, é un privilexio para min, cunha obra dos anos 70 do gran Ayaso. O autor do retrato de Manuel Ayaso enxalzou a figura do aguiñense e afirmou que a súa linguaxe era a súa obra. Vivimos nunha época complexa onde o artificial, a inteligencia artificial, a tecnoloxía invádenos e temos que seguir adaptándonos, pero creo que é moi importante contar co legado de figuras artísticas tan relevantes como Ayaso, porque Ayaso creo que puña sentido a necesidade humana de expresarse. Creo que algo que é humano non é artificial. Ayaso é unha cabeza pensante, unha mente privilexiada, unha man rápida, un debuxo increíble. O director do Museo do Gravado de Artes, Pastor Rodríguez, afondou no particular estilo do artista máis internacional de Ribeira. Ninguén confonde unha obra de Ayaso coa doutro artista. Un artista cunha formación académica impecable, realizada en Estados Unidos secún dominio técnico indiscutible, uns factores que son secundarios fronte á súa originalidade e a riqueza imaginativa da súa obra. Partindo do expresionismo e o surrealismo, dotounos dunha versión única, persoal, enraizada no mundo galego atemporal e no ronsel esperpéntico de Valle Inclán para amosar a verdade interior. E afirmou que máis alá da grandeza do seu traballo, Ayaso destacou por diferentes aspectos da súa personalidade. A súa capacidade de traballo, sen desfalecer, malia a súa idade ata os seus derradeiros días. A creatividade e traballo sempre unidas ata o final. En segundo lugar,
destacaría e destacamos hoxe a súa xenerosidade e o seu entusiasmo polas artes en xeral, sempre disposto a colaborar e a respetar o labor de outros creadores e a aceptar a colaboración coas iniciativas altruístas. O terceiro aspecto a valorar en Ayaso foi e é o seu entusiasmo por aprender cousas novas, as técnicas novas no mundo da arte. E disto sí que podo falar con coñecemento de causa, pois compartín con el, como director do Museo do Gravado de Artes, cursos e novas técnicas de gravado. O acto contou tamén con música da man do grupo Os Liantes de Artes.